A alcaldesa María Xosé Alfonso confía en que nas próximas semanas inicien as obras de remodelación do paseo marítimo de Esteiro, unha obra por a que levan agardando dende hai tempo, xa que a infraestrutura presentaba un avanzado estado de deterioro. Que estamos felices de que por fin se mova algo no tema do arranxo do paseo de Esteiro do paseiro de Esteiro. Dende que chegamos foi un dos temas nos que máis traballamos. Cada 15 días aproximadamente falamos co xefe da demarcación de costas, con Rafael Eimil, para asegurar o arranxo dese paseo de Esteiro, e por fin a cousa vai por bo camiño, non? E o que tivemos pois foi a confirmación de que efectivamente todo aquilo que o xefe de costas, Rafael Eimil, me iba dicindo, que se estaba redactando o proxecto, que se xa estaba en Madrid, que se o aprobaban, que se estaba en asesoría xurídica, en fiscalización, pois bueno, foi a confirmación de que tal e como me aseguraba el a min e eu aseguraba públicamente, pois que era verdade, non? Entón, bueno, moi contentos de que por fin se vai a arranxar en breve o paseo de Esteiro, pero tamén con moitas ganas de que sexa unha realidade xa. Temos ganas de ver ali a empresa, os obreiros traballando no terreo, porque a verdade é que o estado no que está xa non só a cuestión estética, que neste caso xa é o de menos, senón as condicións de peligro que supón ese paseo para quen intente pasear por el, porque agora xa só se pode intentar, xa nin pasear. O custe da actuación rondará 1 millón de euros, unha cantidade que será asumida pola propia demarcación de costas, ente dependente do Ministerio de Medio Ambiente. Pois é perto de 1 millón de euros, arredor de 900.000 euros costa o arranxo do paseo. É un paseo moi grande, e ten moito gasto xa solo a retirada e tratamento das travesas de madeira coas que está o actual paseo, xa solo iso supón un importante gasto, polo que nas moitas conversas que teño tido con Costas me comunican, non? Entón, claro, entre a retirada, a xestión dos residuos que vai a xenerar desfacer o actual paseo e facer un novo, pois chega a case 1 millón de euros o arranxo do paseo de Esteiro. O Executivo agarda que se acometa a actuación a maior brevidade posible, xa que o paseo segue pechado ao tránsito a día de hoxe.